O encanto e o sabor dunha pequena vila mariñeira que se agocha entre as rocas sobre as que bate o mar Cantábrico. Rinlo é tradición, a dun porto pesqueiro que marca unha parte do devir de Ribadeo, a dun pobo vencellado ao mar que conta coa segunda cofradía máis antiga de España. 500 anos de historia segundo os máis vellos do lugar, ligados á presenza dun porto de orixe medieval que colga sobre un entrante natural do mar único, a enseada de Areosa. Un porto do cal saíron numerosas embarcacións entre a Idade Media e o século XVIII. Navíos que surcaron o Cantábrico na procura da caza da balea, actividade moi común na mariña por aquela época. Historia que non sería a mesma sin as primeiras cetáreas do país. Unha pequena factoría destinada ao cultivo da lagosta e céntolo que viu a luz no ano 1904 e a que non tardarían en sumarse outras 2 cetáreas. Viveiros saídos dunha costa irregular na que bate con forza o mar. Cetáreas ás que hoxe se poden acceder grazas a unha pasarela de madeira que percorre esta zona costeira. Un pobo de espírito mariñeiro que prosperou arredor destas pequenas factorías. A outro lado da ponte a entrada do mar lévanos ata o núcleo urbano de Rinlo. Pequenas casas que penden de acantilados, estreitas rúas que resgardan a vila dos fortes ventos e temporais que azotan a zona. Un pobo que non só presume de patrimonio natural senón tamén de gastronomía. A riqueza dun produto beneficiado pola forza coa que baten as olas do mar fronte ás rocas que se traducen en exquisitos manxares que fan de Rinlo un punto de grande interese turístico. Para moitos, Rinlo é a capital do arroz caldoso, un afamado arroz con bogavante que hoxe se pode degustar en todo o pobo. Os encantos dunha pequena vila no concello de Ribadeo que podemos visitar e degustar ao longo do ano. Un forte carácter mariñeiro arraigado día tras día e do cal tamén podemos formar parte a primeiros do mes de agosto na festa do Percebe de Rinlo.